O Goberno municipal de Abel Caballero insiste en facer un uso arbitrario do diñeiro público. Así demostra que nas modificacións orzamentarias que irán a pleno o vindeiro luns se inclúa unha partida de 215.000 euros para consumar o desaloxo da FABEC da súa sede na Praza da Princesa para destinar a albergar as dependencias administrativas da Oficina de Rehabilitación ou que se queiran destinar 635.000 euros en novas subvencións á Igrexa Católica para a conservación do patrimonio ou que se asignen outros 200.000 euros adicionais á promoción turística cando as súas partidas xa superan o que se gasta en todo o ano no Plan de Emprego Municipal ou en axudas sociais do Concello. Desde o Bloque Nacionalista Galego opoñémonos a ese uso de recursos de todas as viguesas e de todos os vigueses. Con ese obxectivo imos levar até o Pleno un voto particular no que, ademais de defender as nosas emendas para aumentar en 37 millóns de euros a modificación orzamentaria, pediremos a supresión desas partidas para as destinar a atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses. Os recursos públicos do Concello non poden servir para desaloxar de maneira autoritaria o movemento veciñal da sede da que dispuña desde hai 30 anos como represalia polas posicións reivindicativas e críticas da FABEC. Tampouco podemos seguir a financiar co diñeiro de todas e de todos a Igrexa Católica que nos últimos 5 anos xa recibiu máis de 1 millón de euros do Concello de Vigo, nin insistir nun modelo de turismo masivo que é insustentável e irracional. E desde o BNG temos que denunciar a xordeira autoritaria do Goberno de Abel Caballero que volveu rexeitar todas e cada unha das nosas 14 enmendas para incorporar nas modificacións orzamentarias. En total, sumando o rexeitamento de todas as nosas enmendas na tramitación do orzamento ordinario deste 2025, Abel Caballero dixo non 166 veces as propostas do BNG para reforzar a política social e de vivenda, para aumentar os investimentos nos barrios e parroquias, para despregar unha verdadeira xenda feminista, para reverter a desertización cultural ou o abandono do deporte e para apostarmos por un Vigo moito máis verde. Caballero négase a escoitar nin a atender ningunha proposta, nin do BNG, nin do tecido asociativo, nin de ninguén. Unha actitude antidemocrática de que non entende que facer cidade é tarefa de todas e de todos. Pero fronte ao seu non permanente, fronte á súa falla de proxecto de xestión, fronte á inercia de quen só ofrece máis do mesmo, o Bloque Nacionalista Galego seguiremos a defender unha alternativa en positivo coa que queremos avanzar na construción dun novo Vigo entre todas e para todos. Un Vigo máis verde, máis habitável e máis igualitario. Un Vigo con máis e mellores servizos públicos e coas persoas, coas viguesas e cos vigueses no centro das políticas municipais.